Chamo-me Mabel, son de cuarto A, do IES Pedra da Águia, e hoxe viño vos a comentar algo sobre o libro que a mí me gustou ler. Bueno, o libro chamase No culpes al karma de lo que te pasa por gilipollas, de Laura Norton. Sería este. Bueno, principalmente a temática deste libro trata sobre o amor juvenil e tamén trata algo sobre a evolución da tecnología, por exemplo, do Skype, do Instagram, do WhatsApp. Bueno, a continuación contaremos algo sobre os personaxes. Os principales neste libro serían Sara Escribano, que sería a protagonista desta historia, que despois de facer unha carreira de química, decidiu facer outro tipo de traballo relacionado coa súa abuela. Bueno, o seu amor juvenil, Aaron, o vocalista do grupo Los Humildes, polo que Sara está enamorada. Depois Sara tería uns amigos que serían Irma e David. E os seus pais, Berta e Arturo, e habrá nesta historia un vikingo que se chamará Eric, que estará relacionado cunha persona moi cercana a Sara, Roberto. O libro trata principalmente, a parte do que dixen xa ao inicio deste vídeo, de que a relación entre Aaron e Sara, ao principio Aaron non quería admitir realmente de que estaba por ela, pero depois o transcurso do libro e do paso do tempo vaise vendo pouco a pouco que realmente sente un polo outro. Tamén de que, por exemplo, hai unha escena no que os pais dela intentan ser como volver outra vez ao pasado, volver a intentar ser xóvenes, intentar ter actitud dos rapaces que teñen de hoxe en día, por exemplo, de facerse piercings, cousas así, tipo de pasalo ver un parque de atraccións, volver aos seus pasados. Eu recomendo vos este libro xa que é bastante de tipo comedia, romances. Con este libro podes pasar un bo rato. Adiós.